Ninguén o sabe. Pero houbo un tempo no que os animais falaban. Falaban de liberdade sen tristeza. De verdade. Falaban de amor. Foi un tempo afastado, antes de que marchar da terra fora máis unha necesidade, unha obriga, e acabara converténdose nunha costume. Houbo un tempo, ninguén o sabe, no que os animais falaban e compartían cos homes sonos, xogos, traballo e pensamentos. Os galos campaban como señoritos e as galiñas poñían ovos dourados. Era un tempo no que non había máis burros que os propios burros e as abellas facían labor de abellas. Eran tempos soñados no corazón das persoas. Que non lle ten nada que envidiar a ningún galo do mundo. A ningún. E cando che digo a ningún, a ningún. Esta é a galiña de Mos. É unha galiña dunha raza autóctona galega 100%. Pero o protagonista era un galo, xa que facía el un gran papelazo. Tiña todos aljareados. Churra, churra, churra. E que según os expertos en huevos, que eu non son moito de huevos, dicen que é un dos mellores huevos do mundo, que se pode comparar con cualquier huevo do mundo, non? Sempre tuve moitos animales na casa, xa con meus abuelos, date de conta que eu viví unha generación como meu abuelo que morreu con 100 anos. Logo contache cousas de 100 anos para atrás. Cartelle, eu acórdome non haber nin carreteras para entrar aos pueblos, como en todos os lados, non? Hoxe temos aquí de todo, é dicir, aquí temos guardería, aquí temos colegio público, aquí temos unha residencia de terceira idade, aquí temos o centro de salud, aquí temos supermercados, farmacias. Isto cambiou 200 por 1000, pa millor. Eu fui emigrante 4 anos e na miña idade, salindo do seminario, me marchei a Guinea Ecuatorial, en África, 4 anos. Aquilo foi unha aventura, ou sea, imagínate na miña idade de 18 anos, que se choveu, pois marcharte a Guinea a traballar nun país diferente completamente, pero ben, ou sea, foi bonita a experiencia, non? Pero naqueles tempos creo que foi moi duro, o sea, é máis duro todavía cando unha persona casada, con familia, deixar esos rapaces, primeiro ca muller. O mellor da vida que é cando tes os rapaces son pequenos para crialos, que non teñas eso é cando un é pai, e cando eso tes cousas que te afectan, pois daste conta de dicir, o máis bonito que hai na vida é poder estar ao lado dos críos cando nacen hasta que son maiores. Pasados de 3 meses, e marchou para Venezuela e eu quedei aquí. Antonio marchou para Venezuela con 26 anos. Era mestre e non gañaba máis de 700 pesetas.
Foi na procura de cartos e voltou despois de 8 anos cando o seu fillo maior tiña 7. Mercedes tivo un fillo con 22 anos e ata cerca dos 30 non puido ver ningún só minuto a un marido co que convivira só 3 meses. E cando regresou, xa o fillo tiña 7 anos, nunca o vira. Dicía o meu irmão, que o meu pai que é como un carballo. Nunca o vira. Antonio voltou cos cartos e formou unha familia de 6 fillos na parroquia de Sanguñedo, en Berea. Os seus fillos aprenderon alí os valores da natureza e da ecoloxía que lles transmitiron os seus pais. Hai xente que sí, que me escoita e me dice, ai, pois vouche probar o mel solo por a maneira que tens de pensar. E o levan e digo, carai, vai a mel. Se llámalo casera da abella. Tira para arriba, tira que non rompe. Non rompe, non podes tirar máis. Non podes tirar. O mellor do mundo, sin duda. A estiras e non rompe. Como os valores que se contaxian dos pais, os fillos. Vamos a ver, a despoblación do rural é un problema gordísimo, moi grande. A que non haxa despoblación, a única maneira de combatilo é con postos de traballo. Se non hai traballo, o demais todo axuda, pero non che arregla, non che soluciona o problema. Ás veces cubrir vacantes dun posto de traballo non é tarefa doada. Eu son dos que digo que traballo hai na zona. Outra cousa é que haxa o traballo que un quere, pero traballo hai. O caso curioso foi o que pasou en Quintela de Leirado, onde ata hai 5 anos había unha empresa de confección. Traballei sempre para Carolina Herrera, para Adolfo Domínguez, para Roberto Berino. Chegou un momento que necesitaban máis xente para traballar. Intentei, porque tiña que dar unha produción diaria, senón pois tiña que deixar de confeccionar, non? Pois non conseguía xente no medio rural. Non había señoras que viñeran a traballar. Por eso que a veces cando dicen no, bueno, é que se fixera unha industria no pueblo, é que se fixera unha fábrica, sí, pero ya a xente hai que levar da ciudad. A paradoxa é sinxela. Non hai xente. Non hai nada porque o campo abandonouse, o rural abandonouse. E o tema da xuventude rural non se queda. Porque non ten futuro, non ve futuro. Hoxe en día é triste dicilo, pero oportunidades non tens ningunha. É o que fai que este disminuindo a poboación, a necesidade de ter que desplazarse para buscar os servicios, incluso para buscar traballo, porque eu, por exemplo, en psicoloxía, aquí non podería traballar. Tú chegas á tua casa dunha longa xornada de traballo e se estás en Gomesende ou en calquera sitio do rural, dices, pois non vou coller o coche e ir hasta Celanova tal, porque teño cansado. Pero a mellor se estás en Celanova xa, dices, pois mira, solo é baixar, meterme ali no bar e sentarme a falar con alguén. Eu creo que eso non hai cartos que o paguen. Dende o ano 2010, a mancomunidade de Celanova perdeu máis de 2000 persoas. É como se desapareceran todos os habitantes de Gomesende, Pontedeva e Quintela de Leirado xuntos. Entendo que van quedar as vilas cabeceiras de comarca poden subsistir e algún pueblo en particular derivado de algo, a mellor un polígono ou unha zona termal ou así, e o resto posiblemente desaparezca. O rural xa estaba enfermo antes da crise económica, pero había novos proxectos e empresas que parecían moi poderosas comezaron a cambalearse. Vivimos o boom, vale? Despois, no 2008, 2009 foi cando empezou o tema da crisis, e bueno, ves que empresas do teu sector se quedan polo camiño.
En Amanchica hai unha fábrica de cerámicas que fai ladrillo de gran calidade para boa parte de Galicia. Tiña no ano 2008 27 empregados. Na actualidade sobrevive cunha produción máis reducida e con 4 traballadores fixos. Pasamos agora unha crisis no tema noso moi dura. Non solamente que tú non facturas, senón que inclusive as palizas que che dan empresas que van en quiebra, que te levan, que non che pagan. Dende Ponteleva con García Carrera, que foi a empresa que iniciou o actual polígono de Trado, ata as vivendas que se reformaban en Quintela de Leirado, vivendas que levaron a empresa Alfesán a situar a súa nave no mesmo concello. Aquí era donde antes se facía moitísimo traballo. Aquí traballábase, esta empresa traballaba casi todo aquí. Había traballo aquí. E algúns ata marcharon por toda España e polo norte de Portugal como o Grupo Antolín. Fixemos obras en Toledo, fixemos obras en cerca de Madrid, fixemos obras en Coruña, fixemos obras no norte de Portugal. Tiñamos xente que, o sea, traballadores que entraban aquí o lunes e hasta o viernes non viñan. A crise mudou a sociedade en todos os aspectos. Afogou a grandes e fortes. Fíxonos de algunha maneira máis pequenos. E acrecentou a despoboación do rural. Dúas de dicir, bueno, pois cerramos ou non cerramos, pero bueno, como lo aguantamos. Sí que lle vexo o futuro, pero hai que reenfocarse, reinventarse día a día. Entonces, o que non podes facer neste sector é quedarte parado. Algúnas empresas mudaron completamente o negocio. Serradoiros que se converteron en almacenaxe de madeira, ofrecendo ao mercado unha gama de produtos moito maior. Outras aguantaron mellorando os sistemas de traballo, como a Aluminios Méndez, que pode presumir de dar traballo na actualidade a 8 persoas do lugar de Vilariño, no concello de Ramirás. Aprendes todos os días. O mercado tamén vai evolucionando, a ver as series, novos herrajes, vas aprendendo cousas novas cada pouco. A día de hoxe as empresas teñen que ser máis competitivas. Realmente facemos instalacións, pero ofrecemos moito máis, ofrecemos un servicio moito máis alá. Realmente, máis que instalación, son servicios. Gestionar unha subvención é un servicio, non é unha instalación. Ir á casa do cliente, facerlle un estudio de como pode, por exemplo, aforrar en calefacción, ou se vive ao lado dunha autovía que non teña ruído, ou se vive ao lado de... O sea, o tema de aislamentos, asesoralo. Eu digo, incertidume sempre a vas ter, tanto nos bons como nos malos momentos. Nos bons, porque tes máis competencia, nunca sabes o que pode vir. Tú nunha empresa estás arriscando sempre, estás arriscando patrimonio, estás invertindo mellor en cousas que non sabes se van funcionar. O que non sabemos é cando retornará a xente ao rural. Eu marcharonme moitos máis compañeiros que viñeron. A parte, xente preparadísima en moitísimos sectores, que xente válida para absolutamente calquera cousa. Están por aí adiante traballando no que poden. O sea, que nin sequera aquí podían traballar no que aparecese, non aparecía nada. Ofertas de traballo, a día de hoxe, algunha hai. Hoxe, personalmente, un mecánico, unha persona para a grúa de asistencia 24 horas, algún comercial de ventas pode ser, podes incorporar. E din que pagan ben. Pagamos por convenio, e as horas de convenio. A nivel posventa, que a nivel reparación de taller, temos moito, un 60, un 50%, ao mellor igual é de Ourense capital. A xente normalmente chámanos, non solemos decir que non ao tema horario, olle ben, e proporcionamos, ou as levamos nos a Ourense, ou a levamos a Celanova a tomar algo, ou lle deixamos un vehículo de sustitución, e intentamos facer sempre
no plazo que o cliente ten. Se nos di, oye, en 2 horas teño que ir traballar, pois adaptámonos a iso. E a min o que sei enseñou o meu pai. Ben ou mal enseñou o meu pai, entendes? Es una creación de Marusha, la anterior dueña de esta pastelería, y cuando nosotros adquirimos este negocio, pues nos cedió su receta. Es un bizcocho muy suave, muy jugoso, nada seco, y lo que lleva es por encima el crujiente de almendra. É que para mí é un esforzo moi grande, Claro que comería, pero non vou comer. Podes coller, se queres. Uns o chaman Pepe, outros Rosendo, Tengo que dicir que están boas, pero todos o coñecen como panadeiro do forno da Ermida. Eu penso que hoxe, se queres ter algo e traballalo ben, échelo. Ten un hobby confesable. O hobby que teño? As motos. E outro inconfesable. O chocolate. Non é o único larpeiro que hai na terra de Celanova. Turrón, estilo turrón blando con mel do Sures. Eso é unha delicia. Turrón de patata frita, con patata do Consello Regulador de Patata Galicia, patata chip. Era unha medida tamén de demostrar que a patata tamén se pode meter na cociña doce. E facemos turrón de licor café. Estamos utilizando precisamente licor café peninsular daqui de Celanova. Peninsular é unha marca de licor café con moito prestixio situada en Vilavidal, no concello de Ramirás, e vende por todo o mundo. Chámame xente de Madrid, de Barcelona, de por aí, e do outro día mandamos pa Cádiz, 4 caixas. Manuel, que nos fai creer que non bebe nin gota de licor... No, beber non bebo, nada. Bebo Coca-Cola e agua, a miña desgracia. É de Sande, en Cartelle. E mercou a marca que nese momento estaba a piques de desaparecer coa axuda da súa parella. Conocí aos dueños, un día comentaron o tema que vendían e tal, e falámoslo a muller, e bueno, e axudáronos un pouco. Tanto Manuel, coa licorería Peninsular, como Claudia, coa confitería Marusha, apostaron por investir en dúas marcas de longa trayectoria, con prestixio, anos de traballo ás costas e unha clientela consolidada. Mantenemos todo. Lo que sí hemos hecho es incorporar alguna cosita, como por ejemplo tartas más creativas, personalizadas, en fondant, para bodas y esas cosas. O produto de sempre, claro, ten 35 grados, que hai poucos, ou casi que ningún que fabrique xa a 35 grados. Temos licor, tortas, empanadas, mel, galos, turrón e tamén, por suposto, temos ovos. Eu creo no produto galego. As grandes superficies creen no produto galego. Cada vez temos máis metido nos lineales. A administración cree no produto galego. Europa cree no produto galego. A veces o que non creemos no produto galego é nós mesmos os que deberíamos de ser produtores. Por esta zona sempre houve boa carne. E o valor da miña carne, que é unha carne natural, eu compro nos pueblos, por aí nas casas, e vexo que é unha das carnes máis naturales que hai, porque ves os terneros mamando nas súas nais, ves que a alimentación ainda é bastante sana. Joder, hai que pôr en valor o noso. Hai moita xente que non sabe o que come. E eu digo a todo o mundo, no? Vide ver as vacas, vide ver os becerros, vedes o que hai, o que non hai, vedes o que comen, vedes onde están, o que fan.
meu sogro comenta que cando ele era pequeno, a súa abuela tiña unha como estas nosas, máis grande, e seguramente que sí que fora máis grande, e eran as que tiraba, era a que tiraba dos carros. E traballabas a terra con elas, hasta que apareceron os tractores. As vacas da gandería Balín son da raza Limiá. É unha raza 100% autóctona da zona da Limia e os montes de Berea. Ganadería Balín somos, en realidad somos moitos, pero a priori somos 3 rapaces novos. O primo Manolito, o outro compañeiro Pablo e eu, Tonecho. Non son os únicos mozos da terra de Celanova que lle botaron no que hai que botarlle. En realidad, os nosos sogros, un día que nos viron así un pouco animados co tema e tal, dixéronnos, non tedes collós. E o día siguiente xa fomos buscar información. Ahora nós que xa avanzamos un pouco, pois intentaremos criar as mellores, as máis boas, as favoritas, as que máis nos gustan. máis que eu deberían contar carniceiros ou cociñeiros ou xente que entenda máis de carne. Eu do que entendo un pouquiño máis é dos animales, que en realidad a mí o que me gusta son os animales. Pero se ti es un arpeiro. Sí. Sirve así la comidita. Mira lo que te da la abuela. Este platito que es muy bonito. Moi ben acompañada cos dous netos, Martín e Candela. Son dous pequenos diabliños, pero que enchen de delicia a casa. Dile adiós, se fue el patito. Dice, a mejor vida el patito. Cande, todo tiene su final. Ven aquí. Levo moitísimos anos soa. Eu que deime viuda moi nova, a miña vida sempre foi tirar para diante, traballar, vivir, pero sin home al lado. A nosa casa é unha casa basicamente femenina. Nesta casa, desde fai polo menos 4 xeracións, só hai mulleres. Primeiro por a emigración, despois por diversas circunstancias, enfermedade, morte, pois sempre quedaron as mulleres. Eu fui unha ideóloga, por así decir, do proxecto, e as miñas fillas pois seguíronme. A miña sogra, que ten casi 100 anos, recorda que nesta casa naceron a súa nai, a súa avoa e a súa bisaboa. Nos levamos aquí 10 anos, que a casa aberta, e isto é unha delicia, que aquí chega xente de todos os países do mundo, no verano, sobre todo, ven moito estranxeiro, e ver como disfrutan, o que lle gusta, como lle gusta comer, beber, o que disfrutan de que lle expliques da zona, do que hai para mirar, que si hai románico, que si hai, que sei eu, eles veñen un pouco atraídos por a gastronomía, por a paisaxe, por os ríos, por... Cada persona ven por unha cousa, non? Pero basicamente o turismo de interior é un turismo, poderíamos decir que cultural e gastronómico. Juan é un cociñeiro novo, pero que lle gusta a cociña tradicional, esa é a súa base, e lle gusta moito, sobre todo, tratar ben o produto. Entón fai unha cociña un pouco evolucionada, pero con moi boa presentación, con os puntos de cocción e de todo perfectos.
Esta carne está estofada con verduriñas, con xugo de carne, e aquí a temos ahora mismo en proceso de terminar a cocción. Llevamos un pouquiño de patata, nata e nada, e un pouquiño de cebola. Mentres tanto, mentre sigue cociñando esa carne limiá, procedemos a marcar unhas verduriñas, entre elas calabaza e brécol, que collemos na nosa horta, as sellamos na sartén con moi pouquiño de aceite. Con todo isto imos a conseguir un plato equilibrado. Encima da crema de patata salseamos abundantemente. E engadimos as verduriñas, calabaza e brécol. Engadimos un chorriño de aceite de oliva virxe, o xarrete de vaca limiá, listo para comer. Aquí vai todo moi despacio. E por que vai despacio? Vai despacio porque realmente agora as carreteras non nos podemos queixar porque están bastante ben as infraestructuras, pero hai pouca, como che diría eu, hai pouca xente que realmente fai unha inversión grande no rural, no monte, onde non hai mar, onde parece como que aquí os negocios teñen que ir mal. Estes, por exemplo, veñen do monte, son salvaxes. Bueno, eran salvaxes. E o domos e logo marchan para outros centros ou mesmo un particular pode compralo. Con moita paciencia. Ti podes traballar un cabalo por sección e por obligación. Digamos que a forma máis correcta é por sección. Tú lle estás pedindo ao cabalo isto, vale, sempre lle tens que pedir, ben, e che dá isto, pois é dabondo, vale, tens que parar, e o día seguinte o cabalo vai che responder xa con eso. É como o meu neno mimado, verdad? Se teño que elexir un favorito é este. O nome provén de onde colleron o cabalo. Este cabalo era do monte, colleron nun pobo que se chamaba San Cid. Vale, e veu pa aquí de potriño. Con il centreime no que é na doma natural de deitar o cabalo, pono de mans, facer paso español e esas cousas. Paso. Vuelta. Vale, puedo parar. No. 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 Vale. No. Vuelta. Que un cabalo se relaxe de tal forma é moi complicado. Vale. E podemos ver como se entrega a mí completamente o cabalo. Se relaxa e confía. Non a todos lle tens que pedir da mesma forma, vale? Tens que adaptarte un pouco a eles. O que é a base vai ser para todas o mesmo. Pero todos os cabalos teñen o seu carácter, vale? E ti tens conseguir, pois, entendelo para poder pedir as cousas, vale? Eso como as personas. Non son todos iguales.
Pero non, nós somos personas como todos, o que pasa é que aquí non nos paramos a chuchuear. Parámonos a traballar. Somos un pueblo de 40 algo veciños. Eu acordome cando viñen pa aquí, só había unha empresa que era García Carrera, que estaba aí abaixo. Eu quise montar a miña carpintería, estaba en Moaña, quería me vir pa aquí, quería montar unha carpintería. Solicitamos terreno no comunal, o pueblo cedeu ese cacho, fixamos unha nave, e a partir de aí, esa idea valeu, digamos, un pouco para que se montaran máis empresas no comunal. Nós fomos o promotor do polígono, e que non o fixo nin o Concello, nin a Xunta, fixo o pueblo. Está aí. Se algunha persona da zona quere invertir, nos lle ofrecemos aquí unha parcela a un precio moi económico, e ten ADSL, ten servicios, ten zona onde pode facer as conferencias con internet, con fibra óptica, ten esa capacidade para a empresa. Está ben acondicionado e é un sitio onde o valor non se vai a perder. Juan Carlos ten unha empresa que fabrica e monta toda clase de mobles e produtos de madeira feitos a medida que el mesmo deseña e que vende sobre todo por Francia. O que digo é que o noso produto, posto alá en Francia, é mellor e máis barato. Que non só é máis barato, é que é mellor. Parece increíble que fabricar entrado, deseñar a medida, pagar os portes ata Francia e montalo sexa máis barato do que faría unha empresa francesa. Xa non é que poidamos nos vender fora, é que podemos ter tamén empresas para aquí. Si eu nacín en Venezuela e viñen con 8 anos definitivo para aquí como os pais e dende aquela pois os meus irmãos xa montaban e viñen. Sebastián, que polas mañás estuda en Ourense, polas tardes traballa no concello onde reside, na hípica O Mundil, en Cartelle. É unha maneira de que a xente poida desconectar un pouco do que é a cidade, non? E vir un pouco máis ao rural. Gracias a Jaime Sousa, non? O presidente da hípica, porque ele é o meu veciño, ele tiña os cabalos ali na súa casa e eu subía de pequeno a visitalos e tal. E, bueno, fun enganchando pouco a pouco. E fun collendo a afición e gustoume. Pois mira, surxiume e quedei. E, bueno, mentras haxa salidas aquí, eu vou intentar quedarme. Fixen un ciclo superior de administración e no segundo curso tiña a facer as prácticas aquí e fixen as prácticas aquí e xa quedei a traballar aquí. Pois son un labrego. Ainda que son raro, pero existe algún aí. Dando valor a nós, vivindo de algo, non de alguén, e sobre todo recuperando o que era o meu povo, porque, xa che digo, agora mesmo estamos sentados no que era unha silveira fai 3 anos. Con esas 3 cousas sí que estou vivindo desto. Non me vou fer rico nunca, nunca aspirei a faerme, por eso que por min, perfecto. Se estar facendo o que che gusta, algún día poderás vivir onde tú queres.
moitos tamén foi porque as necesidades laborales así o exixiron. Outros creo que realmente podían haber quedado. Ao final, eu tamén creo que moitas veces, e sobre todo cando eres máis novo, que eres máis idealista, non? Ou tes, por así decir, un ideario máis definido. Todo de temporada. Cousas comuns de sempre, por exemplo, na pauta na po inverno repolo, 2-3 variedades distintas, berza blanca, coliflor, e dentro de cada temporada intentamos ter algo distinto ou que non sexa moi conocido. Ahora para outono e inverno temos unha coliflor morada que supostamente era unha variedade italiana moi antigua, algo así. Tamén din que máis sana que a outra, como a toda a verdura que ten color. Tamén temos boniato, que nadie o planta, é o mismo tamén. Nesta terra dase todo, traballando. Julio fixo enxeñería agrícola en Lugo, formándose para continuar a tradición de facer queixo da súa familia. E realmente, cando te encontras ca vida real, daste de conta que os teus problemas e o teu plato de comida, como non o busques ti, nadie cho vai a por de diante. E iso é algo que no rural, con moito sacrificio e con moito esforzo, igual que fixeron os nosos avós e os nosos bisavós, pódese facer. E eu, neste caso, para poder facer misións comerciales no exterior, Suiza, por exemplo, e Italia, si me aproveitei de axudas que neste caso ICES, Medio Rural, IGAPE e todas estas administracións públicas que están para eso, pois brindan a todas as empresas, non só do sector lácteo, do sector queixeiro, senón de todos os sectores. Saír fora foi un impulso vital para o seu modelo de negocio. Salir sempre está ben para ver, é dicir, hai moitos anos pensábase que a competencia que era moi mala porque non vendías. Eu creo que a competencia é sanísima. E cando sás fora e ves que hai outras persoas que fan produtos completamente diferentes aos teus e que se venden con moi boa aceptación por parte do público, daste de conta e dices ti, é porque os meus non. Nin de Celanova que é pedra e poesía. Un bo lugar para o rexurdimento tanto dunha lingua como da súa xente. É unha vila con unha capacidade turística tremenda. Para ser unha vila turística ten que ter, a parte dos recursos turísticos, ten que ter a economía turística. Non por nada, eu son un fan de Celanova, pero Celanova solo non vende aquí unha semana. Falta, primeiro, apoio para decir, bueno, vamos a estar nunha zona como é a Ribeira Sacra por acá. Eu considero que a nosa zona, a falda toda o Penegache, todo ese monte, non é por nada, pero é tan ou máis bonita que a zona de Lobios e todo isto de aquí do Xurés. Non se pode mirar só a este entorno, hai que dicir, pois o entorno de Quinteladea é bonito, de Verea é bonito, ou de esta zona, entonces aí sí que podes, pero claro, ten que ser a promoción feita por todos.
De feito, nos xa vendemos cousiñas que fan outros produtores locais, como a melga, mermeladas... Tentar un pouco promover todo o que se fai aquí, esas pequeniñas empresas que están surgindo. A iniciativa privada tamén vai de alguma maneira, a veces ao rebufo. Ben, isto ten un potencial, vou probar a ver se o negocio me funciona. Hai ás veces que sona a flauta lle ao revés. Dices, bueno, pues, porque quero apostar por o meu povo, digamos un emigrante, non? E pois vou facer un hotel de 50 habitacións, vou apostar por esa comarca. E iso sirve de elemento dinamizador. Seguramente o verdadeiro valor das cousas non reside nos produtos da terra, nin nos polígonos industriais, nin nun clube hípico, nin en tal ou cal outra cousa que poidamos ou queiramos posuir ou desexar. O verdadeiro valor das cousas está seguramente nos pensamentos e emocións que agochan non só as pedras e a poesía, tamén a terra, os animais, o arraigo polo noso. E eses pensamentos e emocións están agochados nos produtos da terra, nos polígonos industriais, nos clubs hípicos e en todo iso que queremos e que somos capaces de compartir. Buenos días. Bueno, son as 12 da mañá, empeza o programa musical. Darle movimiento, Carmela, que no, esto no sube ni de Camañán. Para que nazcan lechuga, bueno, ensalada mejor dicho. Vai comer eso con tanta azúcar. Ay, Carmela, ¿qué voy a hacer contigo, tía? Esto es cebolla, esto es berza. Esto de aquí es cebolla, esto de aquí son guisantes. Así, saber comer. Bueno, vamos a dedicar esta canción a Maína, que es muy guapa. Le Maluma, Belice los cuatro.